Ola, son Uxía e vou vos falar deste libro, titulado Chamábase Luís. A autora deste libro é Marina Mayoral. Naceu en Mondoñedo. Actualmente é profesora de literatura española na Universidade Complutense de Madrid. Entre os seus traballos máis importantes ou máis recoñecidos está un estudo sobre a vida de Rosalía de Castro. Tamén escribe moitos libros en galego e en castelán. Un deles é este, do que vos vou falar hoxe, chamábase Luís. Luís é drogadicto. Vive con súa nai, Rosa, que nunca tuvo unha vida moi fácil. Casou bastante nova e tuvo 4 fillos: Luís, Pablo, Lola e Alberte. Os nenos eran moi bons, até que morreu o seu home e Luís e Pablo caeron nas drogas. Pablo morreu de moi novo por culpa das drogas e unha pulmonía. Luís, aínda que soubo eso, non deixou de consumir drogas. Rosa non sabe que facer con Luís, pero por iso precisa axuda para seguir adiante. Ela traballa nunha casa como limpiadora e a xefa da súa casa é moi boa e comprensiva con ela. O meu personaxe favorito é Rosa, xa que me parece unha muller traballadora, forte e loitadora. Sempre tira polos seus fillos adiante e nunca deixa que Luís volva a recaer nas drogas, aínda que iso é moi complicado xa que Luís nunca para. Tamén me gusta moito o personaxe da xefa, xa que é comprensiva con Rosa e axuda en bastantes cousas. A maioría da xente tenlle medo a Luís, pero a mí pareceme unha persoa doce que non sabe como saír das drogas. Este libro é corto e non moi difícil de ler. Ten algún vocabulario complexo, pero, en xeral, é fácil de ler. E eu anímovos moito a lelo. Adeus.